Aqueles que percorran os distintos itinerarios cara a Santiago contarán cun apoio adicional da Garda Civil. Trátase dunha oficina móvil de atención ao peregrino. As provincias de Pontevedra, A Coruña e Lugo contarán con cada súa unidade. A pontevedresa foi presentada esta mañá en Caldas, no lugar de San Clemente, por onde discorre o Camiño Portugués. Van a estar dotadas con 3 asentes, ao longo dun mes estarán os mesmos asentes, polo tanto garantiza tamén esa conectividade con eles. Ten todos o que son os dispositivos necesarios para non só seguridade, senón tamén información, que clave, ademais con coñecemento de idiomas, unidades que se van a poder desplazar ao longo do camiño, neste caso un punto neurálxico como este, onde preto de 100.000 peregrinos están pasando por Caldas, tanto o Camiño Portugués como o Camiño Portugués da Costa, un punto de referencia. A oficina estará activa durante estes meses de verán, cando se agarda unha maior afluencia de camiñantes. Entre as súas tarefas, como avanzaba o delegado do Goberno en Galicia, servir de apoio informativo aos peregrinos. Tiene un sistema que permite ya la recepción vía 4G de todas las denuncias, se recogerá la denuncia y después esa denuncia se trasladará telemáticamente al puesto que es competente para continuar esas diligencias. Pero como decía también el delegado, la incidencia en el camino es muy seguro, tenemos incidencias muy bajas y vamos a orientar sobre todo pues, a la información al peregrino. ¿De acuerdo? Y ayudarlo pues, con pequeñas cosas como extravíos de documentación, compulsa de documentación, esas cosas. A intención do Goberno é manter este servizo tamén no verán de 2022, que tamén será ano santo. Pola de agora, as previsións para este verán son boas coa apertura da mobilidade. Estamos ante un ano que eu creo que é importante no referido a este verán por esa apertura da mobilidade, é un ano sacobeo e, polo tanto, se consugan dous aspectos que van a facer que redobremos esforzos. E nese esforzo que temos que facer, bueno, pues, lógicamente a Garda Civil é un factor primordial para nós, porque, como ben sabedes, é a Garda do Camiño e, polo tanto, van a ser eles os que mellor vayan a trasladar esa información necesaria ao peregrino. En total, 1.500 axentes da Garda Civil acompañarán os peregrinos ao longo do camiño en toda Galicia.